O albergue xuvenil de Gandarío en Bergondo, a Coruña, é un recinto de 50.000 metros cadrados situado á beira da praia de Gandarío, con instalacións deportivas, laboratorio de aula mariña, salón de xogos, museos de bioloxía mariña e de arte xuvenil, salas de xuntanzas, zona de acampada con servizos, cuartos colectivos de 2, 4 e 6 camas e cafetería. Pois aquí, maiormente, o que facemos son actividades náuticas relacionadas coa bioloxía. Entón, bueno, estamos facendo normalmente na praia windsurf, kayak e vela. Dentro da actividade de kayak tamén facemos bioloxía e buceo. E despois, no que son actividades que xa non facemos na praia, facemos orientación, tiro con arco, obradoiros varios, facemos darbucas, percusión. Os xogos de campamento, xogos, veladas, grandes xogos, pero, sobre todo o que máis lle gusta é vela e windsurf. Tamén, as actividades de terra, orientación, gustalles moito, tiro con arco porque é algo moi novedoso que non solen facer normalmente, e a percusión gustalles moito tamén, sobre todo os máis maiores. As instalacións son perfectas para todo tipo de actividades, permiten un montón de opcións, e, intentamos aproveitarlas o máis que podemos. Está a 2 kilómetros de Sada, na estrada Sada-Betanzos. Entre as súas actividades destacan vela, táboa, canoa e coñecemento práctico da natureza mariña. Sí, temos un obradoiro de fotografía no cal, temos cámaras coa cal os nenos aprenden a facer efectos e tal, e despois aproveitamos a aula de informática que hai no albergue para, que aprendan a facer efectos, PowerPoint, Photoshop, etc. Comese moi ben, hai 3 platos todos os días nos que os nenos poden elexir, e, tanto na comida como na cena hai moita cantidad de comida moi abundante, así que non temos problema.